A Festa do Albariño de Vitoria terá segunda edición. Será os días 20, 21 e 22 de xuño, confirmando o éxito dunha proposta que chegou para quedar. A primeira edición foi fantástica, un éxito total, moitísima afluencia de público, é un mercado interesante para as adegas da denominación de orixen Rías Baixas. Tal foi a acollida que nesta segunda edición a festa amplíase unha xornada máis. Iso sí, non faltará na programación a Ruta do Albariño polos bares de Vitoria-Gasteiz. Imos facer a segunda Ruta do Albariño en Vitoria é moi típico pincho pote, entón fixemos unha fusión dos pinchos cos viños albariños de aquí da zona. Entón, o xoves e o venres haberá o que é a Ruta do Albariño a partir das 7 da tarde por os diferentes bares galegos de Gasteiz que estarán amenizados polo grupo de gaita do Centro Galego. Na organización da cita é fundamental a colaboración do Centro Galego de Vitoria-Gasteiz co Concello de Cambados. Tamén a implicación da Mancomunidade do Salnés, que ve neste evento unha oportunidade de promocionar a comarca a nivel turístico. Na Mancomunidade traballamos moito e nos estamos centrando precisamente no que pode ser distintos aspectos para, de alguna maneira, poder chegar a ese visitante final e que poida estar aquí na comarca e que poida disfrutar dos nosos viños. O enoturismo, precisamente, é un desos aspectos que nos axuda a desestacionalización. Na presentación de hoxe tamén se fixo entrega dos diplomas ás adegas gañadoras da edición do ano pasado. Foron Lagarda Cachada, Bionta e Santiago Roma.